Se digo que penso eu é que son as absolutas eminencias, ¿no? Para min, no mundo do viño, os dous grandes referentes en Galicia saben absolutamente todo sobre todos os viños que se fan en Galicia, e isto non é unha forma de falar. Isto pode comprobar a través da súa obra que editan ano tras ano a Guía dos Viños de Galicia, unha publicación absolutamente impresionante, polo que digo, porque repasan referencia a referencia todos os viños que se fan en Galicia todos os anos. Aparte diso, fan moitas cousas máis, pero non é cuestión de que eu me estenda, sabedes que tedes a súa biografía na nosa página web. Veñen aquí a falarnos da importancia do viño para a cultura e a economía de Galicia, ¿no? E o título do seu relatorio é, a min, pareceume fascinante, 2000 vendimas. Só hai unha vendima ao ano. Xa sabemos de cantos anos estamos falando, por lo tanto, ¿no? Algo alucinante. Si Galicia existe desde fai 2000 anos, seguramente sexa en boa medida gracias ao viño. Nas miñas novelas teño a teima de falar sobre o viño, o que foi o mellor viño do mundo durante séculos, o viño de Ribadavia. Tamén a miña señora de Ribadavia, bueno, cerca de Ribadavia, por tanto tamén teño un pouco esa teima, non? E teño outra teima, que bebelo, pero bueno, deso falamos despois. Ben, pois nada, sin outra cousa, damos paso aos nosos seguintes relatores, Luís e Alejandro Padín. Bos días a todos, moitas grazas. Antes de nada, Manolo Gago, ao que teño unha amistade, teño un cariño e unha admiración, sobre todo admiración. El foi quen me vinculou buscar máis alá do que está escrito e tratar de entender a vida do viño de Galicia de outra maneira. Bueno, nada, son Luís Padín, somos pai e fillo, eu son o pai, teño que declarar sempre eso. Non é coña, non me decir, sona chiste, pero pensan que somos irmáns. E teño que aclarar que en tal caso sería o maior, non, somos, bueno, según xa decía a miña nai, non madurarei nunca, non, efectivamente, di a miña muller que paso de verde a podrido directamente, non maduro. Bueno, este é un momento de la miña idade que me podo permitir casi todo. Vai a falar el casi todo, eu vai a facer porque el retén as cifras, os conceptos, e ademais casi xa non reteño nada, non? Entón, procurarei centrarme en outras cousas. Bueno, vou a falar un poquinho nada, moi breve, e depois un tema dos lageros rupestres, porque tamén ten moito que ver Manolo, que o sabe como vivín e como sufrín e como padecín, falando con moita conciencia desto. Pero antes de nada, quixera que teremos conciencia do estado actual que estamos no mundo do viño. Digo porque a veces nos parece que calquer tempo pasado foi mellor ou calquer tempo pasado incluso foi peor. Bueno, deciros que estamos a piques de rematar vendimia, levamos 2000. Estamos a piques de rematar vendimia. Podemos falar, sin equivocarnos moito, en que vamos a meter uns 70 millóns de kilos de uva, 70 millóns de kilos de uva, que vendrán sendo aproximadamente uns 50 millóns de litros de viño, unhas 66 millóns de botellas, vale? Para un país pequeno, a medida que bebemos bastante. Entón, toda esta historia de onde estamos na actualidade, escoito moito, veo moito, perdón, Rodri, pero non temos o mellor viño do mundo, vale? Isto decía eu, por exemplo, hai 20 anos, consideraba que tiñamos o mellor viño branco do mundo. Temos un bon branco, vale? Vamos a deixalo aí. Porque o mundo é enorme. E depois, cando empezas a ver, a aprender, a mirar, te das conta que hai momentos en que algúns viños podrían estar esa escala, algúns. Pero vamos a decir, me vou a condensar un poquinho no que temos no momento, non? Fixaros o que estaba a decir, non? Estamos falando de que vamos a ter unha colleita, seguramente unha das colleitas máis históricas na historia recente, pero temos que ser conscientes que a historia do viño que estamos vivindo na actualidade comeza hai apenas 40 anos, nos anos 70. Hai un antes e un despois, pero hai unha época de transición onde o viño galego non era nin por asomo o que estamos vivendo. Tamén deciros que lendo, entendendo e demais, acaba entendendo que o que estemos agora, o que estamos a beber agora, endexa máis o que viveron os nosos antepasados. Aunque os nosos viños foron capaces de conquistar o mundo, a calidade que teñen os nosos viños está por arriba do medio.
Pero como pasa sempre con estas cousas, fijaros, hai uns días, seguramente algún que lle guste o viño, pola cara que vexo e polo perfil da xente, aquí a máis de uno, aparte da Rodrigo, tamén a mí e algún outro lle guste igual, eu esa noticia de que aprendera a Guardia Civil na fronteira de Galicia con Portugal pois un cargamento de, non sei se eran 30.000 kilos de uva de fora que viña de Portugal, non sei se alguén o pudo ver. Entón temos que parar a reflexionar. Isto foi na fronteira de Salvaterra, vale? Vamos a pensar un momentinho. O ano da maior colleita de Rías Baixas. O ano en que Galicia vai a meter 70 millóns de kilos de uva. Rías Baixas, 50 millóns de kilos de uva. O ano que parou de subir a variedade de Falbariño para empezar a baixar e ganarlle en coste a variedade de Godello. Sin embargo, entran pola fronteira, un ano que non era necesario que entrara uva, entran pola fronteira de Portugal 30.000 litros de 30.000 kilos que foron aprendidos. Automáticamente, esos viños, esos kilos de uva, xa os garantizo eu, que non van a ir a ninguna adega, entre comillas, dentro de unha denominación de origen, pero sí van para unha bodega galega. Vamos a ver despois, Alejandro, unhas cifras que son curiosísimas, onde estamos. E estamos onde estamos porque hemos sido quenes de poñer en valor o patrimonio, e o patrimonio é todo, é Galicia. O patrimonio non é esa marca ou ese colleiteiro ou ese señor que fai... Non, non, non. O valor é o noso. O noso aire, o noso suelo, as nosas castas, o sitio onde estamos, o que sería realmente o terruño, a traducción sería o terroir, onde influye o suelo, o clima. As persoas é unha peciña pequena, non se teñen que atribuir ese reto. Que ocurre? Que ese valor engadido que é viño de Galicia que temos na actualidade o tiñamos, hai moitos anos, pero estou falando hai máis de 200 anos. Aí sí tiñamos, ou incluso un poquinho menos, tamén podíamos falar de que podíamos, hasta 1900, 1800 e pico, tiñamos ese poder, éramos capaces de chegar porque o noso viño tiña calidade. E que pasou? Pois que morremos de éxito, aparte das plagas que viñeron, o milium e o idium, sobre todo, non tanto a filosera a Galicia non nos afectou, por moito que digan, solo arenoso, afecta a folla, pero non afecta a raíz. Pero bueno, ese é outra historia. Entón, que temos en este momento? Que temos en este momento un risco enorme. Se eu digo, por exemplo, que hai nestes momentos 3 empresas, 3 enólogos que están facendo de oro, plata e bronce porque están vendendo viño que sale de Galicia que non é viño galego. Esos 70 millóns son nosos, son de aquí. Pero o que está facendo cargos con isto non son... Que os estou a decir con isto? Que o que bebamos, que bebamos o noso, pero non porque se faga aquí en Galicia. Bebamos o noso que é noso, que é galego. Eso solamente o garantiza, o garantiza as denominacións de origen. Todo o demais non é certo, de acordo? Así de clariño digo. Todo o demais son camiños curtos, que nos traxo hasta aquí. Nos traxo hasta aquí ese viticultor que non lle bota sulfitos e que o viño se estropea, se non o traxo hasta aquí, non. Nos traxo hasta aquí unha industria do viño. Por lo tanto, para mí, o máximo de respeto é se en estes momentos está a parar un poquinho o lume as viñas, está a pararse un poquinho a despoblación do rural é gracias ao viño, pero bebamos o noso viño, bebamos o noso viño, pero que tengamos garantías que noso. Repito, está entrando e salindo. Vou a deciros un exemplo. Hai uns anos se publicitaba que o país onde máis vendíamos viño, onde estábamos exportando máis viño, creo, e falo de memoria, creo que era, non sei se era Angola, era un país africano. Que pasa aquí? Has contado novedade. Bueno, pois había unha empresa galega que desde Galicia mandaba contenedores e contenedores de viño de Castela, pero non era viño galego. Me explico? Vale, vou intentar ir bastante rápido porque é moi difícil sintetizar en agora media hora o que ven sendo 2000 anos de historia. Entón, imos facelo e vou facelo sobre aquilo sobre o que non se fala tanto moitas veces. E o problema é que cando vas tirando un pouco para atrás, e gustanos moito, e falaba meu pai de Manolo Gago, como convídanos a investigar, a profundizar e ir un pouco máis alá, e que no mundo do viño, cando comezas a tirar do fío e ir para aí máis para lá, vale, moi ben. Bueno, pois os galegos tomamos viño. E por que tomamos viño? Bueno, por isto, e vamos para aí 2000 anos, vale, pero os que estaban aquí antes, que relación tiñan co viño? Vale, e vas indo para atrás e chegas ao principio dos Homo sapiens, e vas un pouco máis para atrás e chegas aos protoprimates, e hai unha relación. Xa no consumo de viño fai 65 millóns de anos. Entón, vou empezar un pouco por aí, porque
fun para atrás, e vou ao final, a finales do Jurásico, pero bueno, aí estamos. Este é o mapeo xenético que fixemos fai, creo que 5 anos, máis ou menos, das castes galegas, de como están interrelacionadas. E ao final é todo xenética lóxica. Temos nun lado, vemos que hai como dous grandes grupos, un pouco separados. Neste lado sería o grupo da esquerda, os castes que habitualmente están xeográficamente na zona de costa, é dicir, na zona, bueno, pues, máis oeste de Galicia, e despois as que temos no este, que son as de interior. Bueno, pois esas castes que están xenéticamente máis relacionadas están históricamente tamén distribuídas en sitios distintos. Por que? Porque están moi adaptadas cada unha na súa banda. E despois falaremos un pouco diso, pero primeiro, antes de nada, o viño non se fai con uva salvaxe. O viño se fai con uva domesticada, como xa todos os frutos. A vitis vinifera silvestres é esta, e a que atoparan os nosos ancestros fai 12.000 anos. Isto é o que está na natureza, unha vitis silvestres. Pero para poder facer viño, temos que convertilo nisto, vitis vinifera sativa, con máis rendemento, maior cantidad de producción e con máis azúcares e menos ácidos, en concreto menos ácido málico. Este proceso foi moi antigo, pero antes diso tivo que ver, como xa dicíamos, a uva. E cando digo a uva? Bueno, pois esta é a protouva máis antiga que temos, Endorichis chitalellae, sería de fai 65 millóns de anos, que atopouse na India, precisamente, cando a India ni siquiera formaba parte do continente Laurasia, que era todo o continente do norte. Atoparonse tamén unhas pepas aquí, en Sudamérica, en Colombia, pero de 60 millóns de anos. A teoría primixenia é que neste momento, neste período, fai 60-65 millóns de anos, incluso antes de que India se fragmentase de África, estaba o continente Gondwana, que chamábase que era Laurasia, o do norte, e Gondwana, a da zona sur. Probablemente fai 70 ou 75 millóns de anos apareceron aí as primeiras uvas despois da última gran extinción que houve na universal, na Terra, que cambiou completamente o clima, cambiou completamente tamén, sobre todo polo oxígeno. Case todas as grandes extincións masivas que houve na Terra foi por cambios de fluctuación de oxígeno. Neste caso, había moitísimo oxígeno na época dos dinosaurios. Cando chega o meteorito e temos ese inverno nuclear, o que temos é moita menos disposición de oxígeno e os animais non poden alimentar, digamos, músculos nin unha dinámica biolóxica moi grande. Entón, temos animais máis pequenos, temos plantas máis pequenas, e nese campo que temos son bosques tamén moitos máis densos. E aí onde poden proliferar plantas como son as primeiras uvas, por exemplo, e tamén animais como son os primeiros protoprimates, como os Purgatoriidae. Bueno, despois disto, cando xa os continentes temos a configuración actual de fai 2 millóns de anos, máis ou menos, a vitis vinifera reprodúcese por todas, as vitis, as familias das vitis, por todo o planeta, pero con distintas familias. Temos por un lado as familias amurensis, amurensis de Asia, a brusca Ripania rupestris en América, temos a amurensis cognitae en Asia, que son máis ornamentais, e temos as vitis viníferas, a única que nos chegou ata día de hoxe a Europa, que é a vitis vinífera, que é a que facemos viño. É dicir, hai outras vitis coas que se pode e se fai viño, pero que non representan nin o 1% de todo o viño do mundo. O 99,9% do viño mundial faise con vitis viníferas. Pero, como dixe, eran silvestres. Este foi un estudo que se publicou en marzo do 2023. O bo é que estamos falando de historia, é que a historia cada día temos máis ferramentas para sacar información. E a día de hoxe a información xenética tamén é moi importante para desenredar parte da historia. Ata agora, os primeiros informes que podemos ter de historia serán basicamente a propia definición de historia, a historia escrita. Os documentos escritos, os testimonios escritos dábanos unha conciencia histórica. Despois ven a arqueoloxía, onde documentos arqueolóxicos, datación carbono 14, temos máis información. E hoxe en día, coa paleoxenética, podemos obter información moi interesante tamén, como se fixo así, co tema das pepas. Ata este estudio de 2023 pensábase que a domesticación da vide foi fai 8.000 anos en Georgia. Con este estudo sabemos que foi anterior, fai 11.000 anos e non en Georgia, senón en 2 puntos paralelos. Pero bueno, vemos que as vitis silvestris, tiñamos dúas vitis silvestris. Isto foi na última glaciación, a glaciación de Burro, máis ou menos cando rematou foi 12.000 anos. Teníamos as vitis silvestris no Cáucaso e as vitis do oeste, e as vitis silvestris do oeste en Europa, principalmente. Isto non, como xa dixe, a glaciación de Burro, e case todo o material xenético, non só de castes de vitis, senón tamén de robledais, de castaños e de humanos. Sabemos tamén que as últimas poblacións de convivencia entre neandertais e homo sapiens están na Península Ibérica porque tivemos que refuxiarnos nas zonas cálidas por a glaciación e desa maneira convivimos aí. Bueno, pois xenéticamente as vitis quedaron tamén relegadas no sur de Europa, nas zonas cálidas, porque unha variedade que nace fai 65 millóns de años e un clima mediterráneo. Vale, está máis adaptado a un clima mediterráneo. Pero seguían sendo vitis viníferas silvestres. Aínda non estaban
domesticadas. Aquí ven a teoría do mono borracho, que é a teoría de Rometani, que é moi interesante. Hai outra teoría, que é a do mono drogado, que tamén é moi interesante, esta de África, de como desenrolarnos o cerebro a través de comer os fungos que deixaban os excrementos das nosas, dos animais e das nosas presas. Bueno, pois a teoría do mono borracho é moi interesante, de Rometani, que fala de como os primeiros protoprimates, porque foi observando monos araña, como comían distintos froitos que podían acadar unha concentración de alcohol etílico de ata 5 grados, como unha cervexa, e como acababan embriagados. E por qué? Porque foi unha ventaxa evolutiva no seu momento. E como foi unha ventaxa evolutiva? Bueno, pois ao final é todo tirar para atrás e ir vendo bueno, es como vamos tendo ferramentas biolóxicas que nos vamos adaptando. Estas son os purgatoriedades, vale? Esos primeiros protoprimates nacen fai 75 millóns de anos. É curioso como a nosa orixe como especie, como mamíferos primates, a día de hoxe como humanos, nace fai 65 millóns de anos e a orixe das vitis nace tamén fai 65 millóns de anos. E por iso, ese evento de extinción masiva. Bueno, nesta teoría falamos que nese clima cálido e húmido, fai 65 millóns de anos, os léveros que se topan na pel da froita converten o azúcar da froita máis madura en alcoholes. Entón, poder cheirar o alcohol e o etanol, que é unha molécula moi volátil e moi penetrante, facía que os monos, os primeiros protoprimates, pudiesen identificar aqueles froitos que tiñan maior concentración de azúcar. E, por tanto, se ti podías cheirar mellor o alcohol etílico, atopabas os froitos con maior aporte calórico. De maneira que, con menos esforzo, tiñas unha ventaxa evolutiva. Conseguías acceder a moitas máis calóricas. Pero, claro, unha cousa é detectar ese alcohol etílico e despois toleralo. Os seres humanos temos a capacidade de tolerar alcohol etílico por enriba de calquera outra especie animal, excepto a mosca da fruta, que por lógica evolutiva, pois tamén está preparada. O etanol ten ese cheiro moi penetrante que nos facilita precisamente esa ventaxa. 4,5 grados conseguen consumir de alcohol os monos araña. Pero despois temos que descompoñer ese alcohol etílico. E aquí onde aparece a segunda fase, xa non a identificación de alcohol, senón a capacidade de descompoñer o alcohol etílico. Nas primeiras grandes poblacións humanas, a potabilización de agua forzou esa descomposición. Agora falarei como foi, pero ese foi o grande evento. E por que o viño se domesticou en Mesopotamia? Porque justamente é o núcleo da civilización, tal como coñecemos hoxe en día. É onde comenzaron a aparecer grandes poboacións o carón de augas, de lagos, de ríos, lógicamente precisaban auga, e o problema é que conforme crece a poboación, os residuos tamén, residuos animais, residuos humanos, residuos vegetais, facendo que a potabilización da auga fose completamente imposible. Desa maneira, a única maneira de manter unha población hidratada e, ao vez, que non tivese problemas de disentería, infeccións bacteriais ou diarreas, era con inhibir esas bacterias. Como? Con alcohol, onde non podiesen desenrolarse. Desa forma, consumían viño, tamén cervexa, tamén sidras, tamén hidromiel, calquer produto que tivera alcohol. Pero non só os adultos, senón tamén os nenos. Vale? En algunhas poboacións, incluso de Galicia, ata fai 70 anos, 80 anos, os nenos tomaban agua diluída en viño. Por que? Por potabilización, porque non chegou ainda a potabilización. Entón, isto non é algo tan alleo ni tan leixano. Hoxe en día o viño é un produto hedonista, pero fai 70 anos era un alimento, no senso máis estricto da palabra. Se non tiñas viño, pois podías ter problemas de saúde. Bueno, fai 11.000 anos xa tivemos esa primeira criba, onde as nosas establecementos sedentarios tiñan que consumir viño, e tiñan que facer viño. E só aqueles individuos que toleraban mellor o consumo de altas concentracións de etanol tiñan unha ventaxa evolutiva social respecto aos demais. Bueno, como funciona o noso organismo o etanol? Temos unha enzima que é a DH, que é o alcohol deshidrogenasa, seguro que hai algún biólogo aquí na hora, se debe comentar algún compañero biólogo químico. Bueno, esta enzima descompón o alcohol etílico en acetaldehídos. O problema non é a toxina do alcohol etílico, que nos dá a sensación de embriaguez e anula gran parte das nosas percepcións, e os acetaldehídos, fundamentalmente. E gran parte tamén, a parte de deshidratación que temos e outras reaccións secundarias, do dolor de cabeza e afeccións da resaca. Bueno, pois esta enzima DH descompón en acetaldehído. O acetaldehído, que é a gran toxina que infecta o noso corpo, vais acumulando pouco a pouco. E aquí é onde entra a enzima ALDH, que o que fai é descompoñer acetaldehído en acetatos que xa damos expulsados facilmente por la orina, por o sudor e por outras segregacións. Bueno, esos acetatos xa os podemos expulsar. Bien, aquí vemos unha cadena de descomposición bastante simplificada, porque hai outros compostos que tamén axudan, pero bueno, basicamente sería isto. Pero aquí tamén é importante entender que hasta agora estamos falando de toda a humanidade, pero aquí xa hai un punto de inflexión neste momento, onde, dependendo da túa evolución social, pode ser máis eficiente ou menos eficiente na descomposición do alcohol etílico. Para que vexamos, sabedes todos, moitas veces se fala, e pode parecer
un mantra que non se asusta a realidade, pero que sí que se asusta a realidade. Moitas veces vemos nas películas, ou incluso como pasaba durante no século XVIII, os conflictos entre Norteamérica, os estadounidenses e os indios nativos americanos, que se emborrachaban os indios nativos americanos con romo facilmente, tamén os asiáticos vemos que toman un par de copas e moitas veces se están mareados, alzan agua facilmente. Isto non é un tema cultural, é un tema biolóxico. É un tema biolóxico. Esas novas enzimas que temos, os occidentais temos un 60% un alelo distinto de ADH e un 90% un alelo diferente de ADH. Os nosos alelos que temos, o ADH, que é o 1 que temos en Occidente, é extremadamente máis ineficiente, digamos, en descompoñer o alcohol etílico en acetaldehído. É dicir, acumulamos a toxina máis lentamente. Pero o noso ALDH2, que é o alelo que temos nós, descompón moi rapidamente, pero moi rapidamente o acetaldehído e acetatos, de maneira que acumulamos lentamente a toxina e a descompoñemos moi rapidamente. Por eso estamos moi preparados e capacitados para descompoñer o alcohol etílico. Sen embargo, os nosos compañeros asiáticos, fundamentalmente vietnamitas, coreanos, nipóns, chinos e mongoles tamén, teñen un 85% da poboación unha composto, unha enzima ADH que é moitísimo máis eficiente descompoñendo o alcohol etílico en acetaldehídos. Por lo tanto, acumulan moi rapidamente a toxina. E ademais teñen un 40% da poboación que ten outro alelo do ALDH que descompón moi lentamente o acetaldehído. Por iso, acumulan e embriáganse moi rápido. Que quero dicir con isto? Que estamos biolóxicamente preparados para consumir alcohol etílico. E forma parte da nosa evolución, claro, dentro dun horno. Vale? Tampouco ha pasado os límites, a natureza dá para o que dá, vale? Non forcemos tampouco a máquina. Pero sí que é certo que forma parte da nosa evolución biolóxica e xa non digo social, biolóxica. Estamos biolóxicamente condicionados por isto, porque ata fai 50 anos teñamos que beber viño, teñamos que beber cervexa e tamén teñamos que beber sidra. Bueno, dentro da domesticación da vida houve dous grandes puntos de domesticación, vale? O que fixemos foi pasar desta caste que era dioica, tiña exemplares masculinos e femeninos, era moi ácida, poucos azúcares e baixo rendemento, a isto que é unha caste xa hermafrodita con un asterisco, porque non todas as castes domesticadas son hermafroditas, hai algunhas femias, ácido tartárico, moitos azúcares e alto rendemento. Desta maneira conseguimos optimizar e industrializar o mundo do viño. Esta é a representación tradicional do fluxo de domesticación da vide. Pasamos a fai 8.000 anos de Sulaveris Gomber, da cultura Sulaveris Homo, os atitas exipcios hace 5.000, fenicios 3.000 anos, gregos fai de 2.500 anos e fai 2.200 anos os romanos. Isto, xa digo, xenéticamente hoxe xa está un pouco máis desmontado. É máis complexo do que pensamos. Sí que se fixo nestas dos puntos de domesticación distintos, no Oriente Próximo e no Cáucaso. O que pasa que no Cáucaso foi para facer viño e no caso do Oriente Próximo foi para a domesticación para uva de mesa. Non era para facer viño, era para uva de mesa. E podemos pensar que no Cáucaso veu a Europa. Estamos falando fai 11.000 anos, xa non 8.000, que o que se fala en todos os libros, fai 11.000 anos. Eso xa, como mínimo, fai 11.000 anos. Bueno, que sucede? Podemos pensar que de Georgia veu para o resto de Europa. Pois non foi así. En realidade foi o Oriente Próximo. A vitis domesticada de vitis silvestris do oeste pasou a Anatolia e tuvo unha introgresión con silvestris do oeste. É dicir, xa era unha introgresión con outra caste diferente. En este caso, na familia das Muscat, fai 10.500 anos. É si para facer viño. E foi ese salto de aí que despois pasou os Balcanes, onde tivemos xa o primeiro viño europeo. Pero veu da rama do Líbano e de Israel. En este caso, fai 8.000 anos, introgresións con vitis locais. Despois dese fai 8.000 anos, tivemos a seguinte domesticación da vide, que xa veu a Península Ibérica. Fai 7.500 anos. 7.700 anos, perdón. E aí xa se combinou con distintas castes. Falamos do viño galego fai 2.000 anos, pero moi probablemente é anterior. O único que non temos aínda probas arqueolóxicas, lógicamente, ni moito menos históricas para poder documentar. Despois de aí foi os viños franceses, a Francia, Centro Europa, fai 6.900 anos, que foi a última gran domesticación da vide con introgresión de castes locais. Bueno, os primeiros viños en Galicia, moi difícil de determinar, sabendo isto, sabemos que seguramente eran anteriores, pero bueno, temos as primeiras probas de os asentamentos fenicios, que eran portos francos, non eran asentamentos estables, eles eran máis ben unha ruta para poder chegar ás vetas de estaño que había en Gran Bretaña e polo norte, e bueno, é curioso saber como aquí en Saifís temos unha gran veta de estaño en Galicia, non é
non atopei fontes de obtención de estaño en Galicia directo a través dos fenicios, grandes minas, pero bueno, é posible que si se sentaran, e dende logo sí que hai alguna información de intercambio cultural, intercambio de viño e de outros produtos que traían os fenicios do Mediterráneo con produtos galegos tamén. Despois, algún exemplo que temos que si gustaba a cultura do viño en Galicia. Bueno, sabemos a Arracada de Vilar de Santos do século III ou século IV da nosa era, onde se estuda, vemos aquí un racimo xusto na punta, é un elemento ornamental castreso. Hai outras ferramentas onde vimos tamén que precisamente a cultura de viño de consumo, non de producción, xa estaba arraigada nas culturas castresas antes da chegada da romanización. Bueno, despois disto, falar do lorero rupestres. Esta é a primeira proba de vinificación industrial de Galicia. E aquí vou deixar que o meu pai explique un pouco, porque fomos nós, no 2011, creo que comenzamos este estudo de traballo, por empecilamiento do meu pai. Casi todas as cosas que facemos é porque o meu pai sempre reface. Meus fillos foi empeceramento da miña muller, non me. Bueno, me dedico ahora xa non, que prodigo pouco, pero unha das facetas que tiña eu era multiorquesta, e daba clases aos rapaces de hostelería, aos futuros sumilleres e demais. Entón, para min era un dos libros que teñi que estudiar, cando fixen a viticultura e enoloxía en Ourense, pois era un dos libros, era a enciclopedia de David de Don Luis Hidalgo, un dos sabios, o último din que morreu o último sabio, tive a oportunidade de coñecelo e sou un íntimo amigo do seu fillo, un dos grandes enólogos que a mí botou unha man para facer grande a Galicia, foi os primeiros enólogos que puso en pé Terras Galba, foi o que fixo a Tapada, Pepe Hidalgo sigue facendo viños, sigue sendo unha figura. E no libro de Don Luis Hidalgo falaba da chegada da viticultura aos distintas rexións españolas. Cando falaba de Galicia, falaba dun lagar rupestre romano. A min aquelo pareceume maravilloso, dixen, coño, teño que ir a velo, teño que estar en él, quero sentilo, porque lle vou a transmitir eso aos meus alumnos, porque a maioría da xente, igual que moitos nenos nas cidades pensan que o leite sale de unha porta do frigorífico, isto é así. Non é fácil ver unha vaca, moito menos musir unha vaca, seguro que moitos dos de aquí non saberíamos musir unha vaca, non? Entón, para min era moi importante que entenderan que o viño non era isto que estaban a beber, isto que estaban a beber, sino que formaba parte de nosa historia, de prácticamente, como estaba a demostrar Alejandro, non solamente de nosa historia, sino do noso ADN, de nosa forma de vivir e de entender a vida, non? Entón, buscando aquelo, preguntei, primeiro fun a patrimonio, chamei a arqueólogos, preguntei as denominacións de orixe, todo o mundo me decía sí, pero non. O sea, ninguén era quen de darme unha resposta. Manolo, e volvemos a Manolo Gago, maldita sea Manolo Gago, deu-me unha pista, porque eu estaba buscando mal, porque a pista que me deran en aquel momento me dixeronme que era en Monterrey. Eu entendía Monterrey como consulto, pero ese lagar rupestre non estaba en Monterrey, sino que estaba en Oímbra, comarca de Monterrey. Bueno, costoume moitísimo dar con ele, e afortunadamente unha rapaza, cando chamei por teléfono ao concello, pois deme unha pista, fun a topalo, atopei, pero non atopei este, atopei un en Portugal, paseime da raya, o sea, estábamos na zona limítrofe, isto como conto, tiro primeiro ferida, que ela non tiña GPS e tal, bueno, estas cosas, non? E despois atopei, non? E cando isto, mide, aproximadamente, sería, bueno, como casi a pantalla de grande, vale? Estaba ali sentado, estaba pensando, e dicir, bueno, esta é a prova, porque todo o que está escrito sobre a historia do viño de Galicia, todos son corte e pegas. É fascinante, isto pasa con moitas cousas, non? Pero, sobre todo, no mundo do viño pasa moitísimo, non? Non solamente con estos, non, pero son corte e pegas, non? É dicir, estos mantras, eu recordo, por exemplo, a uva de moda no mundo, en estos momentos a uva de moda no mundo branca é a Godello. Bueno, pois, se tiras da literatura un poquinho para atrás, verás que a maioría dos escritores decían que a Godello era oxidativa. Era un corte e pega. Entón, póñase, despois, corte e pega oxidativo. E hoxe está demostrando, bueno, si isto pasa constantemente, non? A mí gustame mirar moito máis alá de eso, e non me chegaba con eso, non? Entón, unha vez que tiña ali, primeiro que empecé a pensar eu como podíamos hacer viño aí.
E automáticamente, bueno, pues nos dimos conta de que todo estaba moi mal escrito, de todo estaba moi mal presentado. Despois de todo isto, que todo o mundo me dixera que non había lagares rupestres, atopamos o primeiro. A raíz deso, con outras señoras que me foron dicindo, de vas enseñando fotografía, e van aparecendo, en total, xuntamos, ao principio non se foron 13 lagares rupestres. De feito, se celebraba un congreso de lagares rupestres en España, que son yacimentos, lagares son, pode ser de obra ou poden ser rupestres. Estos son en granito, nós temos granito de abondo, non? Entón, chamara eu aquel congreso de lagares, que é unha das persoas que máis admiro do mundo, quizás a persoa que máis poda saber, unha das persoas que máis poda saber de paisaxes vitícolas do mundo, que é Luis Vicente Elías, entre elas tamén estaba Asunción, que quizás é a muller máis preparada no mundo da arqueoloxía de viño de España, a directora do Museo de Requena. E todos eles me decían que non había ningún lagar rupestre en Galicia, que xa falaron con arqueólogos, falaron con todos historiadores, falaron con todo o mundo e que era mentira. E dixe, coño, será mentira, pero xa levo atopados 13, non? Eles creen, non? E le mandei as fotografías e le dicía, hostia, pues si son lagares rupestres. Entón, que me movo un poquinho no mundo de, bueno, temos varias colaboracións, temos outras colaboracións semanales na radio, en revistas e demais, pois lle dixen a meu fillo, oye, vamos a facer isto, vamos a intentar xogar ben as xogadas, porque se esta noticia a colocamos de cualquier maneira, pasa en un breve, non? A min gustaríame facelo un poquinho, isto é importante, é importante para Galicia, é moi importante para como que somos, que non é unha moda desde os anos 75 que se puso de moda, non, levamos 2000 anos facendo viño. E quen pode decir eso? Que moi pouquiños, povos, poden decir que poden levar 2000 anos elaborando viño, como moi poucos poden decir que o primer viño que foi a América era un viño galego, é dicir, eso é a clave de todo isto. Non vale con decir, mira que ben ola e mira que ben sabe, e meu pai xa o facía, non, é dicir, é que levamos 2000 anos facendo, joder, contigo, sin teu pai ou contigo, seguiremos facendo o viño porque estamos en o sitio para facelo. E cando os románs viñeron aquí, viñan a facer o viño, pero remato xa ca historia. Entón, ocorrióseme falar con periodista, para min, o mellor periodista, o máis riguroso periodista que temos no mundo do viño aquí en Galicia, que é Luis Díaz, da Voz de Galicia, traballa en Monforte. E levamos as fotografías do lagar e dixe, mira Luis, temos aquí isto, queremos que isto é rompedor, porque explica por fin no que está a pasar aquí en Galicia. E automáticamente Luis o miraba incrédulo, como nós, como todos, fascinado. E un momento determinado me di, bueno, déxame 2 días e te digo se o podemos publicar, vale? Chamoume aos 2 días, aos 4 días, chamame e me di, oye, sí, mira, ímos polo publicar en 2 páxinas en Sociedade e Urbe Tobe, a Voz de Galicia, tercer periódico de España, vale? En Sociedade, non en local ni nada. E me di, pero quero que saibas unha cousa. Antes de publicarlo, yo din a mosellos a 3 arqueólogos, minto, a 4 arqueólogos que están moi postos. E os 4 arqueólogos me dixeron, primeiro, antes de nada, hai algún arqueólogo na sala? Es que isto me pasa moitas veces. E lle dixeron os 4 arqueólogos, non o publiques, Luis, porque non son lagares rupestres, non fagas caso, que isto é unha trola, isto é unha mentira, son outras cousas, non teñen que ver con lagares rupestres. E publicou. Un daqueles arqueólogos está facendo a súa tesis doctoral sobre os lagares rupestres de Galicia. Bueno, xa vou rematando. Mira, cando fixemos o libro, publicamos o libro, bueno, denos moito pé, de feito, dentro dun mes hai un congreso de historia do viño e me invitan gracias a ese libro, non? Esa remato. Con 2 pequenas anécdotas de o que queríamos. Nós o que queríamos con eso dos lagares rupestres era que poñelos en valor, vale? E bueno, nos topamos con un problema enorme, que de repente empezou a correr a voz entre os viticultores da zona da comarca de Monterrey de que os lagares rupestres, se topaban un lagar rupestre na tua viña, pois te iban a confiscar a viña, entón a xente empezou a tapar, como lo conto, unha pasada. Empezou a botarlle terra, a botar paus encima dos lagares rupestres. Eu dixo, hostia, todo o que quería se me viña en contra, se me viña na volta, non? Volvemos a parar, paramos a reflexionar e me dixen, Alejandro, temos que darte unha volta a isto, para un momento. E dixen, hostia, xa o teño. Empezamos a facer catas públicas para xente de viños que tiñan un lagar rupestre cerca.
poñendo en valor que sai dos 1000 anos, aquela viña que ten aquel home era unha viña de altísima calidade, considerada por os romanos. Entón, de repente, todo o mundo empezou a desenterrar e non a guerra. Bueno, son cosas que non nos queda máis remedio. E despois, esa acabo, palabra de Niño Jesús, que esa acabo. Aunque hai moitas veces que me gustaría meter cuchara donde fala meu fillo. Estábamos, compramos a todo isto sin axudas de ninguna subvención ni hostias, O sea, non vayades a pensar que ali, nada, nin puto caso, zancadillas, o responsable de arqueoloxía de Ourense me amenazou de decirme que me iba a levar preso se tocaba alguna pedra, eu non toquei ninguna pedra, a xente que iba as limpaba, non? Para amosármela, eu non toquei nada, o levaban moi mal. De feito, me chegou a decir o tipo, se supera non me diría, me chegou a decir, mira, é que non son importantes, porque primeiro chamei, me dixo que non había, depois lle dixo, oye, mira, que xa topei aquí un montón deles, me dixo, sí, non son importantes, e se non serán para ti importantes, estúpido. Porque foi que salió de un sitio e non me salió de alma. Para min eran moi importantes. E demostraron ser moi importantes, porque así se estableceron as rutas de viño e todo. Pero en un momento que fóramos xa consagrados como indianos dos lagares rupestres, estábamos facendo unhas últimas medicións, mercáramos un novo GPS para facer unha perfecta marcase onde estaban, para que a xente pudiera ir a visitalos e toda esta historia, non? Estábamos en Oimbra, había un lagar que está aproximadamente a 200 metros do propio concello. Estaba ali, pero non sabíamos que era. Entón, aquel mesmo día, estábamos ali facendo as últimas medicións e acercouse unha señora ca súa filla. A filla tería unha nena de uns 10 anos aproximadamente, non? Estábamos ali vivindo coa nova maquinaria do GPS e a señora dixo, bueno, que están facendo vostedes? Pois estamos mirando aquí isto, quenes son vostedes? Pois nada, somos os Padín, aquí dos lagares. A señora acercouseme a mí, agarrou o meu brazo, perdón, botouse a chorar. Era de ali, se había criado ali, como? Pero yo, no. Pero, en un momento determinado, me dixo, gracias, porque eu xogaba aquí e non sabía que era, e vos que puseches que meu povo o povo de viño. Yo decía a filla. Sin tanta emoción, porque daquela saída tiña o corazón máis duro, marchamos dali, pero xa con peito enchido, e nos fuimos ao bar. E cando digo bar é literal, é que non hai outro, vale? Nos fuimos ao bar. Entramos pola porta, era un domingo, creo, entramos pola porta e o bar estaba cun ambiente da hostia, non? E segundo entramos pola porta e veo diante, e meu fillo detrás, para o señor me para e me di, oye, vostede non é o Padín. Me parei así, quería para atrás como meu fillo, me dicindo, sálvate ti, que a mí sabe aquí non vai. Un pouco a galega, sí, como dicindo, de parte de quen? E me dice, sí, somos. Estaba o paisano atendendo a máquina de café e lle di, non me acordo, Manolo, mira que entes aquí, aos Padín. Entón sí que xa dixen, horas de Dios, me va a quedar aquí. O tipo solta a máquina, dá a volta, peta na mesa e di, home, xa tiño ganas de coñecelo. Pida o que queira que desde que topou usted os lagares teño o bar sempre cheo. Pois eso era o que buscábamos, eso é o que conseguimos. Moitas grazas. Bueno, a ver cómo sigo yo ahora. Bueno, nada, esto es para que veamos tamén a importancia e a relevancia que ten a historia. A historia xenera economía, a historia xenera recordos, e a historia é moi importante para valorar o que temos, o que tivemos e pretender hacia onde vamos tamén. Pero, ademais dos lagares rupestres apareceron moitas outras pezas, como a la romana en Valdeorras, apareceron a escultura de Dionisio de Ambelos tamén. En todas as rexións vitivinícolas de Galicia atopamos lagares rupestres, en todas. Esta escultura é unha das esculturas grecolatinas máis importantes do noroeste peninsular, representa, é unha escultura moi habitual, atopada en
romano, que ao final era a representación de Baco, neste caso, con Ambelos, o seu copero e auxiliar. Pero non só de mitoloxía e non só de mercado vive o mundo do viño antigo galego, senón que tamén das castes. Xa sabemos da domesticación das vides galegas nun estudio que se foi publicado no 2020 moi interesante, onde se toparon unhas pepas de unhas sementes de protoalbariño no Areal, na excavación arqueolóxica do Areal, en Vigo. É curioso porque son datadas entre o século I e o século III. Sabemos que en Galicia é moi difícil obter información arqueolóxica de origen biolóxico porque os nosos solos son moi ácidos, teñen un pH moi baixo, en 200-300 anos cada que era material biolóxico que non foi queimado e puido ser fosilizado, digamos, pois perdeuse. Entón, pásanos iso moito para conseguir datar. Hai un lagar rupestre, a maior parte deles os datamos por a estructura morfolóxica, por comparación cos veciños do norte de Portugal, que non teñen datado, pero que nos deu a proba fehaciente de que son románs, foi un que se tocou no castro de Santa Lucía, en Ribeiro, que estaba justamente a pé de castro, entón estivose utilizando, e arriba dese castro había unha ferreiría castresa, arriba dese lagar. Entón, a escoria da ferreiría sepultou o lagar cando este foi abandonado, e esa escoria foi levada a dous laboratorios independentes, un de Nova York e outro de Madrid, e os dous foron datados na mesma época. Esa escoria era do século I e o século III da nosa era. Por tanto, foi cando foi abandonado ese lagar. Encaixa bastante ben, e aquí me correxo experto en Roma, pero quero recordar que no século I, Domiciliano, promulgou unhas leis que prohibían ou polo menos recortaban a plantación de vides fora de Roma, nunha medida proteccionista que, bueno, vemos agora a Trump e outros países que están implementando tamén, e que foi derogado en Comprobus no século III. Bueno, pois ese período abandonouse seguramente gran parte da industria productiva galega. Pero no momento de maior auxe, nos en Monterrey temos uns 50 lagares máis ou menos registrados e documentados, en base á estructura e o tamaño que tiñan, eran capaces dunha sola prensada de extraer 400.000 litros de mosto. Dunha sola prensada. Claro, iso prensa en continuo, é dicir, era unha industria. E por que era unha industria? Polo mesmo que era fai 11.000 anos. Era fundamental para que os asentamentos tivesen acceso a viño, que era fundamental a súa vez para poder ter saúde nas rexións e unha poboación sana. Bueno, pois estas pepas que temos aquí neste estudio, esta foi a que se topou na excavación romana de Rezabella, estas de aquí en Areal, en Bertos do Areal, en Rezabella, a vermella. Bueno, pois resulta que morfolóxicamente, analizando morfolóxicamente, estas dúas pepas, as castes que máis se parecen son a albariño. Repetiuse, aquí eu ilvano outra vez porque di meu pai, de copia peca. Ata fai 10 anos prácticamente todos decíamos o mantra de que o albariño era a Riesling, que estaba emparentado co Riesling, que atraeron os Mosels Cluny. Baseábase esa teoría en absolutamente nada. Non había absolutamente nada que dera lugar a pensar iso. E pasanos hoxe en día tamén coa Amenenzao, por exemplo. Amenenzao é unha caste que se menciona no século XVI, en 1535, creo que recordar que, baixo sinonimia bastardo en Portugal. Sin embargo, todos decimos que Amenenzao é a Trusó do Llura, e que a Trusó do Llura veu aquí a través do Camiño de Santiago. A ver, o Camiño de Santiago era un camiño de ida e volta, e o máis lógico que foi unha das primeiras rutas turísticas establecidas, o máis lógico é que viñan peregrinos non coas súas cosas de casa, senón que viñan a facer esa peregrinación espiritual e co que atopasen o levasen para a súa casa. Cando ti vas a Nova York non levas imáns da Catedral de Santiago a pegar a linas de vellas, e ao contrario, pois imáns dali e os tres para ali. Pois pasaba exactamente igual, e a Amenenzao, comente, falase dela no século XVI, no noroeste peninsular, e no Llura non falase del ata o século XVIII. Temos maior dispersión xeográfica, xenética e histórica desa caste que en Francia. Sen embargo, seguimos empecinados en que é francesa. Por qué? Por o problema que temos. En Galicia temos un déficit brutal de chauvinismo. Tampouco hai que termos superado, pero temos un déficit de chauvinismo que non é normal. Hoxe en día pasamos co Amenenzao, pero xa nos pasou co albariño. Ata que non tivemos probas xenéticas concluintes, era imposible. Bueno, pois agora temos probas xenéticas, lóxicamente, pero tamén temos probas arqueolóxicas. O albariño comenzouse a domesticar en Galicia probablemente no século I e do século III, porque as pepas que hai son moi parecidas ao albariño, pero, se vos fixades, estas pepas son máis alongadas, mentres que estas son un pouco máis redondas. Canto máis alongadas, máis sativa, domesticadas. Canto máis redondas, máis silvestres. E aquí temos ese mapeado que fixemos fai uns anos. A albariño que tivemos aquí e a Riesling está moi lonxe xenéticamente, moi lonxe xenéticamente falando.
Estas son as castes máis de zona occidental, onde teríamos a Albariño, onde estarían a Treixadura, a Loureira, toda a familia das Caíños, a Sousón, mentres que as de interior estarían a Godello, a Menezao, a Bastardo, castes máis de interior. Hoxe en día, moitas destas podemos atopalas en toda Galicia, pero xenéticamente están vinculadas a un territorio. E aquí é cando nos facemos a preguntar: estará igual ou se haberá parecido un albariño de Rías Baixas do Salnés ou do Ulla, aquí preto, que un albariño de Monterrey? Teñen nada que ver. Pois isto que temos que defender, porque igual que non sabe igual un godello de Valdeorras, non saberá igual que un godello do Rosal. E non saberá igual que un godello de Napa Valley, que xa hai. Eu fai 5 anos besei ali a unha das adegas máis importantes da familia Torres, a Miramar Estates, e paseando, ellos deles falaban, xa facían albariño fai anos, fai moitos anos. Pero non godello, eu estaba pasando por ali, teño un albariño, paso por as viñas, de repente vexo o godello. Digo, está desplantando aquí godello? Iso, sí, fai 5 anos. Que parecía que o godello nunca era unhas variedades secundarias. O sea, de moda, pero como sempre, teñe que vir de fora para que nos demos conta. E sí, están plantando albariño en Napa. E fai 2 anos estamos en Nova Zelanda, na Illa Norte, en unha adega. Entramos nunha adega en Nova Zelanda, literalmente outra punta do planeta. Entramos na adega, e nada máis entrar na adega, 2 caixas á esquerda de godello galego. Dimos, é isto que queremos plantar godello aquí? E claro, saberá igual, non? Hai que vender godello, hai que vender as nosas castes, hai que vender a nosa orixe, que é o que fixo xenéticamente desenrolar esas castes, pero as castes dentro de nada van a estar en todo o mundo. E este material sí que é noso, máis de 60 variedades e máis de 300 sinonimias e homonimias. E de onde ven toda esa diversidade? Temos que voltar a nosa antropoloxía, a nosa natureza. Pero primeiro, variación somática da vid. A vid é un produto vegetal que ten unha capacidade de mutación xenética moi elevada. Cambia moitísimo e se adapta ás circunstancias climáticas. Por lo tanto, é o mesmo clima que temos hiperhúmido de Santiago que o clima máis mediterráneo de Monterrey. Non ten nada que ver. E, por tanto, a caste adáptase. Gran diversidade climática, porque influe na variación somática da vid. Viticultura milenaria, máis de 2000 anos facendo viño. Claro, son 2000 colleitas e miles de viticultores que interpretan cada caste e cada variación climática. O albariño que hoxe disfrutamos é xenéticamente diferente ao albariño de fai 50 anos, que a súa vez é diferente o de fai 100, que a súa vez é diferente o de fai 500 anos. É como a lingua, está en continua evolución por uso destas castas. Importante, histórica densidade de población do rural. No censo de Florida Blanca de 1787 a 1789, un de cada 8 españois era galego. Unha densidade de población moi alta. Porque, sí, aí vexo algún sexto de... Sí, éramos moi... Bueno, facía frío. Eso podemos sumar a nosa estructura cultural de herdades. Porque aquí non é o primogénito que se leva todo, senón que temos unha densidade onde misturamos a máis que o reparto é homogéneo, non só homogéneo. Porque temos, ti tens 3 fillos, 3 hectáreas, 1 hectárea para cada un. Pero unha parte do reparto de cada un deles ten que partirse en outras partes por se levou a mellor parte da terra que tamén os seus irmáns teñan algo. Isto multiplica por xeracións e xeracións de viticultores e tes ao final unha atomización bestial, con 0,8 hectáreas por viticultor de media en Galicia. Que consegues con eso? Que cada un teña a súa parcela e as súas castes e reproduce os especies que mellor llevan, os sarmientos que máis lle funcionan. E, por lo tanto, temos moitísima diversidade de variedades e de clones. E como funcionou isto durante todo este tempo? Bueno, comercialmente, pois xa no Concilio de Braga, no primeiro Concilio de Braga de 572, xa se falaba, os ovos xa falaban precisamente de o viño dentro da liturxia religiosa. Falábamos antes do tema do catolicismo, pois o viño xa queda registrado como unha ferramenta dentro da liturxia religiosa, incluso sendo moeda de cambio. A entrada musulmana no 711 da Península Ibérica, o que fixo foi, bueno, pois en Galicia, como o clima e as condicións son un pouco distintas, ainda que chegaron, sabes, cousas das campanas e demais, sí que é certo que estaba un pouco máis alonxado e podíamos manter unha viticultura un pouco máis intensiva que no resto da península. E desa maneira, ainda que se mantivo no resto da península, pero para a elaboración de pasas, para extraccións tamén de medicinas, as primeiras destilacións vitivinícolas son de século X en Al-Ándalus, pero non para produtos recreativos, ainda que en algunhas alóndigas se permitía, pero Galicia, digamos que, bueno, vivía un poquinho máis alleo todo aquilo. Cando comezamos o gran, había o gran esplendor, sobre todo coa reactivación do Camiño de Santiago, as peregrinacións, onde grandes masas de persoas, bueno, para o contexto da época, peregrinaban ata Galicia e ata Compostela, e Compostela convertiuse nun mercado vinícola impresionante, sobre todo co viño de Ribadavia, pero tamén había viño de Pamplona, de Aragón, de outras zonas da Península Ibérica que viña a venderse a Santiago, porque era moi importante. Bueno, neste pergamino en galego primitivo, un dos primeiros que temos, foi mandado redactar por Afonso VIII de Galicia. Xa se editaba aquí un censo
de viñas, adegas, propietarios, localidades no Ribeiro. E agora imos falar moito do Ribeiro, porque a partir deste século XII ten unhas condicións climáticas que o permitiu, pero non vamos a falar hoxe disso. Ribeiro foi o motor económico vitivinícola de Galicia e foi moi importante. Aparte disso, temos outras rexións, como Ribeira Sacra, cos bancais. Que pasa? Que non eran estructuras de vinificación industrial, eran máis de autoabastecemento, comercio había, os viños de Amandi se comerciaban, en unhas zonas de Chantada, pero, como vedes aquí, facer industria de viño é moi complicado, por condicións climáticas, pero sobre todo do propio terreno. Aquí, sobre todo, era para autoconsumo. Pero este documento, que foi moi interesante, que foi recollido e promulgado por Luis Congil, tamén un dos grandes estudios, esta parte, a partir de aquí podía falar perfectamente tanto Luis Congil como Antonio Amil, como Manolo Gago, xente moi versada na historia do viño galego, moderna principalmente. Bueno, pois este primeiro viño foi o primeiro viño bebido en América, non necesariamente en partir para América, porque hai un documento de un suizo que se abriu contra Cristóbal Colón, que, bueno, aquí debo falar de Cristóbal Colón, logo me limpio a boca, vale? Pero, bueno, falábase da súa figura controversial na illa da Isabela, creo que era a República Dominicana, creo recordar, que, bueno, que se falaba é que era un pouco dictatorial en algunas cousas. É un cura que morreu porque lle negaron o seu boviño de Ribadavia. Falamos de que este testimonio foi recollido no ano 1500. Houbo partidas de saída de viño de España anteriores, en 1495, pero hai que entender como funcionaba a xestión dos víveres nun barco. Funcionaba de unha maneira un pouco parecida ao que temos hoxe en día nos cruceiros. Ti cando vas a un cruceiro e tens que estar semanas en alta mar, tens que meter os plátanos nun sistema LIFO, onde os primeiros plátanos que entran son os máis verdes na cámara e os últimos que entran son os máis maduros, van ser os primeiros en sair. Funcionaba igual nestes plátanos. Os primeiros viños en cargarse eran os primeiros que tiñen que chegar a destino, os que máis tempo podiesen aguantar. Mentres que os últimos en cargarse eran os viños que máis rápido se estropeaban. E normalmente os primeiros que entraban eran os andaluces, que non tiñan tanta graduación alcohólica, aínda non existían as fortificacións, as adiquilacións de alcohol etílico. A chegar a Canarias, moitos testimonios falan de que estaban, bueno, pues deteriorados. E o primeiro documento que fala dun viño que chegou a destino é este, un viño de Ribadavia. Por que? Pola acidez, pola frescura, por o equilibrio entre alcohol e acidez. E iso permitía que o viño de Ribadavia, o viño galego, chegase a América. Era unha ferramenta fundamental por iso, porque era o viño das viaxes. Era un viño que está moi bo, pero que ainda por riba podía aguantar ir aos confins do mundo. Entón, que sucede? A partir do século XVI houve o que se chamaba como a pequena idade de xelo, vale, ata máis ou menos o século XVIII, despois dun período cálido medieval, que foi ata o século XV aproximadamente, e a partir de aquí, cando comeza a haber malas, isto pasou, hai moitos exemplos por toda Europa, pero gran parte da felicidade dos últimos séculos veu por eses problemas de ter, bueno, colleitas e produtos agroalimentarios. Isto que facía era que aparecesen moitísimos enganos, aparecen moitísimos fraudes. Viños que se vendían como viño Ribeiro ou viño de Ribadavia, que en realidade non era viño nin de Ribeiro nin de Ribadavia. E apareceron as primeiras ordenanzas vitivinícolas de Ribadavia, onde xa se promulgaba de onde tiñan que vir, como tiñan que venderse, onde se podían vender, onde non. En Coruña temos tamén alguna legislación pertinente respecto a isto para evitar fraudes que estaban moi o día. Pode ser que falamos que veo primeiros documentos que foron a base das actuais denominacións de orixe. Vale, no mundo, é un dos primeiros documentos que regulan unha rexión vitivinícola. Cando veo a decadencia? Como case sempre, case todas as rexións vitivinícolas do mundo nacen e morren por intereses xeopolíticos económicos, única e puramente. E teñen que estar ao lado de algún río navegable ou de mar. Bueno, cae a partir do século XVII e século XVIII. España perde o beneplácito de Inglaterra, comenzamos a ser potencias competidoras, no século XVI, ata entón estábamos loitando todos contra os franceses e agora, bueno, pues perdemos intereses políticos con Inglaterra, fundamentalmente por temas religiosos, como sempre, e van a Portugal. E cando aparece o resurgir dos viños portugueses, sobre todo co Douro, o fronte. Curiosamente, Ribeiro veuse baixo por falta desa demanda de Inglaterra, que era fundamental, e outros mercados tamén importantes, pero secundarios, e gran parte dos viticultores de Ribadavia foron a traballar o Douro, o seu expertise e coñecemento. Pero, bueno, despois seguimos avanzando con esas subidas un pouco de temperaturas no século XVII, un pouco, baixamos 2000 nos de Mander, subimos un poquinho máis, aparecen os viños doces, onde en Galicia tamén temos experiencia de historia de viños doces, sobre todo cos tostados, que os do Ribeiro son os máis reconhecidos, pero tamén como por toda Galicia, vinculados moito aos pazos e a nobreza galega. Tamén os viños espumosos, que pensamos que é algo novidoso, bueno, no século XIX, a finais pouco,
pois prácticamente 20-30 anos despois de que en Cataluña se presentase o primeiro escumoso, preséntase tamén en Cataluña na Exposición Universal de Barcelona en 1878 o primeiro escumoso galego, que era feito con godelle. Bueno, era feito de Valdeorras, seguramente con godelle. O problema é a segunda gran decadencia cando bebe, que foi a última da que estamos saindo agora, nas pragas do século XIX, principalmente, como dicía meu pai, non tanto a filoxera, esta é unha imaxe de filoxera, non foi tanto a filoxera como si o idium, por as nosas condicións de humidade, as enfermidades criptogámicas que viñeron de América, o idium e midium, que non chegaron antes do século XIX porque non vivían as travesías, non daban aguantado, antes dos barcos de vapor, os fungos morrían polo camiño e non podían chegar. Con a nova tecnoloxía, as viaxes que eran moito máis longas acórtanse, chegan os fungos vivos e temos a entrada do idium e midium no século XIX. E isto machaca e destrue o noso patrimonio xenético e a viticultura e temos que reconvertirnos. Como? Incorporando variedades foráneas. Palomino, garnacha negra, grao negro, outras castes que viñan de fora que eran máis resistentes, máis productivas e desa maneira manter a vitivinicultura industrial. Iso foi un parche ata mediados do século XX, cando xa comezamos, sobre todo na década dos 70, década dos 70, cando a tecnoloxía e un novo coñecemento de viticultura permítennos recuperar as nosas castes máis antigas e desa maneira recuperar o esplendor que Galicia tivo no pasado. E aquí temos unha gráfica para ver comparativamente como evolucionamos nos últimos 25 anos. No ano 2000, incluindo granéis, é dicir, eses viños, eses vagabundos que falaba meu pai que foron a Angola, ou que van a Angola, cheos de viño non galego, pero que saen de Galicia, e incluindo vino embotellado, dentro da denominación de orixe, todo viño que sae de Galicia, todo viño que sae de Galicia, se galego ou non, no ano 2000 valía 59 céntimos por litro, máis ou menos. Coa mesma estructura productiva, as mesmas viñas, as mesmas castes, cambiou a tecnoloxía, melloraron moitísimo, nestes últimos 24 anos, casi 25 anos, pasamos de exportar moito menos, xa non exportamos tanto, pero claro, a diferencia é brutal. Multiplicamos case por 4, bueno, por 3 e medio, multiplicamos o noso valor engadido, multiplicamos por 3 a percepción de valor que ten o mercado internacional sobre o viño galego. E como se fixo isto? Explicando todo o anterior, explicando a nosa vida, historia, explicando a nosa diferenciación, explicando o noso patrimonio e despois un viño de calidade que dé a cara no mercado. Se non hai calidade, non funciona. Eso vemos no contexto internacional. Que supón isto? Porque parece moi pouco. Estamos incluindo granéis, vale? Estas son as gráficas de venda internacionais do mundo do viño. España está aquí abaixo. Vamos poner aquí abaixo. Somos o 11º país productor que máis exporta viño do mundo e o prezo medio que temos é de 1,49 céntimos, vale? España. Francia está en 9,12, estos son datos de 2024. Estados Unidos está en 4,82, Nova Zelanda 4,16, Italia 3,74, Alemania 3,3, bueno, vemos aquí Argentina, Portugal, Australia, Chile, Sudáfrica e España. Onde está Galicia? A percepción de valor do mercado internacional do viño galego está ao mesmo nivel do viño estadounidense e xusto por detrás do viño francés, adiantando a Nova Zelanda e Italia. Esta gráfica é para unha clase sola, vale? Porque hai muitísima información de granéis, de porcentaxes. Pero un pequeno dato interesante. Ata agora sempre falamos de Francia, Italia, España, non falábamos máis de Novo Mundo, nada máis que como consumidores. Novo Mundo é productor. De feito, se nos fixamos nesta gráfica, os 10 países que máis caro exportan viño do mundo, dos 10 países que máis caro exportan viño do mundo, 6 son de Novo Mundo. Estados Unidos, Nova Zelanda, Argentina, Australia, Chile e Sudáfrica. Por tanto, algo tamén están facendo ben. E haberá que mirar o que están facendo, sobre todo cando o mundo do viño, a premiumización, o que ven sendo os viños máis caros, está se ralentizando moito e cada vez hai máis oco para os viños de mellor realización de calidade de precio. Onde dentro dos viños galegos temos moitísimo que dicir. Pois moitas gracias, esperamos non habernos pasado moito. Se alguén quere fazer unha pregunta, facemos, se non tedes ocasión. Manolo quere facer unha pregunta, pois si Manolo ten que facer unha pregunta. Manolo, a viva voz, dalle. Vale, bueno, parabéns para a conferencia. Dúas cousiñas que tiveron unha curiosidade que unha cousa que estou traballando, que me atopei outro día, que é alrededor da presencia de Galicia na poesía medieval galesa, en galés, do século XIV, do século XV. Outro día atopei, bueno, falan moito de Galicia, o mar Atlántico que nos rodea, que nos rodeamos a todo ese segmento, digamos, do Golfo de Vizcaya, a eles chamanlle poéticamente o Mor Llago, o mar de Santiago. O viño utiliza unha metáfora poética para falar do viño galego que chamanlle Vaguas da Coruña. Vaguas da Coruña porque Coruña é o porto, digamos,
de referencia con él. Estamos de acordo, son pagos. Este non é anécdota. Igual había que mirar un poquinho máis tamén o tema de que data esa información. Seguro 14 inicio do que. Claro, coincide a Coruña proveía non solamente o viño de Galicia, de Ribeiro, sino o propio viño de Galicia, donde seguramente unha das zonas que é a zona de Viveiro, que hoxe non asociamos ao viño, tiña moitísimo do viño que salía de Coruña, era viño coruñés, evidentemente Ribadavia porque era un gran promotor, pero tamén de Viveiro, e de feito estou seguro que se algún día atopamos vitis viníferas silvestres, eu estou seguro que vai a ser en algún dos ríos da provincia de Lugo. Sí, de feito, coa demanda internacional que había, Ribeiro non podía abastecer todo, e aí cando xurde Betanzos e outras zonas periféricas para ir por aí, no século XII, século XIV. Sí, pois é iso. Iso era un comentario. Agora unha pregunta, que algo que reventou a cabeza por o día lendo. Estaba lendo un texto dun ilustrado de aquí de Santiago que en 1804 publicou un libro maravilloso sobre o comercio local de Santiago, de onde viñan, bueno, todo, é un retrato maravilloso da actividade económica dun señor que defendía a Adam Smith e que estaba moi interesado en todo o circuito comercial. Entón, al ler o viño que se consume en Santiago, sobre todo no Ribeiro, existe unha data, 1804, e de repente bota unha rajada como digna do ano 2010 falando do Ribeiro, que di, é unha vergonza porque os viños do Ribeiro que veñen agora moi malos porque as castes boas todas se talaron e se sustituíron por novas castes moi malas que dan moito rendemento. Pois, creo que foi un pouco eu pensaba que era un pouco despois, pero igual había que estudiar eso porque con ese dato é anterior ao que eu teño na cabeza. Claro, porque queríamos preguntar si tenes idea de que hubiese algún tipo de gran reemplazo. A raíz del mitio e loidium é onde se produce eso. No, claro. Pero eso que estás dicindo ti é anterior. Sí, esto fala, ahora esto fala na memoria, fala antes de que, bueno, pues o contexto do Douro e os problemas de que se generou o Douro para todo eso, porque antes o viño do Douro de alguma forma sustituiu a Ribadavia, pero que Ribadavia falaba de que parecía que estabas vendo algo de hoxe en día falando como nos 60, 70, se pusieron as castes para la movida catalán e todo ese tipo de cosas. Sí, catalán esas castes non, porque ese é o cruce interespecífico que comezou a mediados finais do século XIX en Alemania. Sí, claro. Aquí estamos falando sería outras. Igual era Palomino, por exemplo, que sí que aquí estamos falando en 1804 que se cargaran as castes boas, que eran de calidade, por poñer castes de moito rendemento. Igual podía ser a Palomino cando entrou, por exemplo, o Torrontés, e o Torrontés non ten tan aromático que o Torrontés o topamos noutras zonas de España tamén, como a Malvasía fina bueno, a Malvasía de Riojana ou outras castes que temos hoxe. Que pasa? Que no mundo das castes hai tres términos, xenéticamente falando. A partir do século XX, digamos, as castes que entran nun territorio a partir do século XX, a partir de 1900, son denominadas castes foráneas. As castes que están xenéticamente vinculadas a un territorio por mutación xenética ou cruce directo con variedades silvestres son variedades locais, autóctonas, indígenas, como queramos. E despois están as castes tradicionais, que son aquelas que sendo xenéticamente do outro territorio entraron antes de 1900. Pode ser, por exemplo, pero claro, non hai documentos nin forma xenética de vinculalas a un espacio xeográfico, as castes móvense, pero castes como, por exemplo, a Godello é un cruce entre a irmá da Maturana Blanca, irmás, literal, son da mesma pai e da mesma nai, son o pai e o Sabañín e a nai Castellana Blanca. A pregunta é onde de unha e onde de outra. Bueno, a galega, o vello de aquí, porque se de aquí, a Maturana Blanca de allí, porque se de allí. Pero castes como a Torrontés, como a Dona Branca, que temos aquí, tamén atópase por toda a Península Ibérica. Por lo tanto, igual refírese a esas castes que son máis producidas e que non son tan aromáticas como as outras castes. Pero non a catalana, non a romana, eses viñeron despois, porque a tecnoloxía técnica veu despois.